Ola, neste vídeo vamos a ver como se descargan os puntos dende a estación total ao noso ordenador. Necesitamos ter instalado previamente no ordenador un software que chamase eSurvey, que o tedes aquí. O seguinte paso é conectar a estación total ao ordenador. Para ello, encendemos a estación total. Vou a darlle retroiluminar para que se mire mellor a pantalla. E fixadevos que temos aquí a opción memoria. Vamos a entrar aí e temos a opción 5, que é USB. Vou a darlle a opción USB. Me pide conectar o cable USB ao ordenador. Aí estaría xa conectado e cando entro aquí na opción de import, fixadevos que eu aquí, se vou aquí, unidade de USB-E, isto é unha memoria flash o que ten a estación total e aparece como se tiveramos un dispositivo USB. Bueno, realmente un dispositivo USB. Entramos aí e dentro deste carpeta que pon data, estos serían os traballos que temos guardados. E aí tedes os pesos, normalmente os que teñen un K non son ter datos. Vamos a coller este Job 2 e se lle dou aquí a abrir directamente nos va a aparecer aquí todo desordenado. Lle podo dar aquí a opción ESU3 e tamén sae desordenado. E fixados que agora se volvo a opción 1, aquí nos aparecen estos formatos. Se collemos o formato 4, que pone PTN, Code, ENZ, e lle damos a abrir, xa me aparecen aquí os Is, as X e as Z. Xa o teño no software o arquivo. Agora podería exportar. Se vou traballar con QGIS, pois unha opción é exportar en CSV. Buscaría o meu directorio de traballo, que estaría aquí, e estaría aquí. Eu chamaría, por exemplo, Job 2, vou a sustituir por este, e lle dou guardar. E quedaría guardado como un arquivo de Excel. O podo exportar tamén como de XF. Vale, vou a tamén darlle o Job 2, lle vou a dar guardar, que o reemplace e aceptar. Vale, estaría aí guardado e fixadevos que se agora vou aquí e vou, por exemplo, o DXF, bueno, acabo de darme error porque estaba aberto de antes, pero aquí tedes o fichero cos puntos en AutoCAD. En outro caso, este sería o fichero de Excel cos puntos. E vedes que están aquí. Vale, isto cando o subamos a QGIS, para poder representar estos puntos como son coordenadas, haberá que decirlle que na columna B están a coordenada Y, na columna C a X e na columna D a Z. E con eso poderíamos empezar a traballar en QGIS. Cando remato, lle damos a escapar, e lle damos a apagar e decimos que sí. E con eso xa estarían exportados os puntos.